As mazás máxicas. Sandy e Valquiria eran dúas irmás. A primeira era moi boiña e só quería facer ben á xente. Valquiria era mala e sinistra e tiña moitas gañas de facer mal. A súa avoa faloulle da árbore das mazás máxicas. A mazá dourada concedía un desexo máxico, pero a mazá negra tiña poderes malignos. Un día, Valquiria foi na busca da mazá negra e comeuna. Entón pediu un desexo: destruír a natureza. Entón a lúa tapou o sol e as árbores caéronlle as follas e algunhas plantas non botaban flores e os animais mudaron a pel e sufriron transformacións. Sandy, vendo o desastre que estaba a facer a súa irmá, intentou remedialo e comeu a mazá dourada. Pero esta caeu ao chan. E é por iso que, segundo di a lenda, no mundo hai cousas a medias. Por iso hai eclipses e cabalos en branco e negro, e outros cun pescozo enorme e largo, e plantas malvadas que pinchan, e as árbores perden e botan as follas, e o mundo está tan tolo.